mes de maio celébrase o Día das Letras Galegas. Nós, os nenos e nenas de cuarto C, para festexar estas datas, ensaiamos unha obra de teatro do escritor Manuel María, a quen se lle dedica este ano o Día das Letras Galegas. A obra titúlase Aventuras e desventuras dunha espiña de tocho chamada Berenguela, que esperamos que vos guste. Eu son a folla de carballo, agarimada do ar. A leve pinga de orballo sobre min se ven pousar. Eu son a espiña de toxo, espiña de toxo arnal. Aunque teño cara fera, nunca fixen ningún mal. Feridora, fera, mandas o arco teu xeito de agulla. As andoriñas foxen de ti. Eu sou o mol e doulle pousada aos paxaros. Teño feitura de agulla, porque así son máis delgadas. Só por iso todo o mundo che ten medo. Garda e protexo pola primavera as miñas flores amarelas. As miñas flores, para que saibas, son a sonrisa da primavera e os pastores son os meus amigos. Ti non tes amigos, soñas desperta. Co meu coitel afiado, firo a escuridade e fais entón claridade. Xa ollas, fires, tes un coitelo para facelo mal. Son así, non fago mal a ninguén e quero ser a tua amiga. Imposible! Por que? Porque non, iso non é razón. Son unha señora moi señoreada. Estou no alto nun trono sentada e ti estás no chao e non vales nada. Pampinas! Envexa! Tesme envexa! Eu non te teño envexa, nen a ti, nen a ninguén. Presumida! Insultasme. Faltasme o respeto. A min, que son unha señora folla de carballo. Eu non che falto en nada. Non xesas enredosa e trapalleira. E non me tires do xenio. Cala, zamenta, que te rillo con os dentes de cera. Que medo! Atrévete, abusona. Cala que te mallo. Mira se querer matar a folla de carballo. Perdoe, señor garda, eu non fixen nada malo, nunca me metín con ninguén, foi ela que me acometeu, xúrolle que non volverei a facelo. Agora que te ves perdidiña, faste a mosca morta. Todas as espiñas espiñables, excepto ou non. Eu non espiño a ninguén, son boa e pacífica. Sí? Imos ver. Pagas a contribución? Fuches ao servicio? Non, E aínda dis que es boa. sí, é que eu non son unha persoa, son unha espiña. Logo se eres unha espiña, eres mala. E dalle. Sen faltar, Se me dá gana, meso por ti. Para eso son o garda. Teña piedade de min, que non fixen nada. O único que fixen foi defenderme. Todas as espiñas sodes unhas caralavadas, arreando. Imos con todas as chamas? Chámame Berenguela, así que lle pegache.
folla de carballo. Abusas de que eres unha espiña feridora. A pobre folla de carballo non ten con que defenderse. E ti... Eu, señora xuíza. Ti calas. Eu son a xuíza. E polo tanto, quen fala. Entendiches? Sí, señora xuíza. Despois de acometerlle a pobre folla de carballo, aínda tes a cara dura de replicarme? Eu non replicaba. Non, e logo, non me estás a replicar? A min, que son a xuíza, aínda o negas. Estou perdendo a paciencia e non me cabes. Eu non fixen nada. Este inmuda e aínda te atreves a mentir diante de mí. Maleducada, larpeira. Clemencia, perdón, señora xuíza. Agora mudas de trécola porque te ves perdidiña e faste moi humilde, moi tal que sei eu. De momento vou facer un escarmento competente para que aprenda toda a xente. Antes de mandarche a cadea, vou chamar a señora alcaldesa para que che dea unhas leccións de cidadanía. Que entra, señora alcaldesa. Eu son alcaldesa. Dona da alcaldía. E se quero expulso da cidade e dei
desconsurar a esta herexe. Señor Grego! Señor Grego! Oh, espiña de toxo, a que ollo conoxo, no poder do mal, no lume infernal, celeiro do pecado, que vas contra o mandado, sementando a guerra pola extensión da terra, ven a hacer polo camiño do ben. Amén. Dígame. Amén. Máis forte, máis forte. Amén, amén, amén. Verdadeiramente, esta espiña de toxo ten o olivo metido no corpo. Gallo. Leva esta espiña de toxo cadé. Arreando! Estou desexando perderte de vista, xarte dunha vez nun lugar seguro. Non tires tanto, que me matas. Estáche ben merecido. Eu non fixen nada. Xa coñezo esa trécola. Imos, que non teño tempo que perder. Eu non fixen nada. Eu son inocente. Inocente, como nada da semente. Veña, imos para a cadea. Non entendo nada. Eu non me metín con ninguén. Que injustiza máis grande. Aí quedas presa e ben presa, atada e ben atada. Eu vou botar un subastado os meus compadres aos gatos. Ai de min, que estou perdidiña.
Os teus perseguidores fora do asfalto non son ninguén. Non vos fiedes,